O roubo producíase na madrugada do domingo ao luns. Ao parecer, os autores do mesmo foron 3 individuos que accederon ao interior do negocio despois de romper o vidro dunha das fiestras principais do establecemento. O seu obxectivo era claro, a máquina expendedora de tabaco, que cargaron nun vehículo, ao parecer tamén roubado, para emprender posteriormente a fuxida. Dase a circunstancia de que é o cuarto roubo que sofre este negocio en menos dun ano. De nada valen as medidas de seguridade e as cámaras de vigilancia instaladas polo seu propietario, xa desesperado. Desta volta, o material roubado e os danos causados poderían roldar os 10.000 euros. Dende o Concello mostran a súa preocupación por este tipo de sucesos, aínda que consideran que non é algo habitual na vila. Por esta razón, mandan unha mensaxe de tranquilidade aos veciños. Sempre é preocupante que haxa un roubo, en este caso, pois o que falábamos dunha coincidencia de que, que sufra xa 4 roubos, non? É verdade que xa levamos un tempo onde non se sucedían ningún acto de roubo, nin siquiera casi ningún vandálico. Creo que o que temos que transmitir é unha mensaxe de tranquilidade. Sí que é verdade que o que intentamos facer en estes 2 últimos anos é sacar as plazas suficientes de policía local para que agora, en máis ou menos 2 meses, é o que nos comentan por parte dos servicios técnicos, que podamos pasar xa case a ter 15 municipales que recuperaríamos a garda de noite, recuperaríamos a garda de tarde, e creo que sería dos concellos todos do Barbanza, pois un pouco o concello que máis policías tería hora de alta, non? Pero, bueno, para iso ainda quedan eses 2 mesiños, o traballo administrativo está feito, claro, pois sentilo moito por esta persoa, polo roubo e polo que poden a veces non tanto roubar, senón os destrozos que se poida ocasionar, mandar unha mensaxe de tranquilidade e apurar o máximo posible os plazos para que poidamos estar, aínda, se cabe, pois máis tranquilos.